En comunicación telefónica para que nos analice este inicio de Liga ao presidente, tamén adestrador do Fontemayor. Suso Dubra, que tal? Boas tardes. Boas tardes. Bueno, falaba eu que a verdade é que está a ser un estupendo inicio de campeonato para un Fontemayor recentemente ascendido, que lóxicamente imaginamos que antes de nada o que busca é consolidarse na categoría. Sí, a verdade é que é un inicio de tempada pois ilusionante, a verdade que están salindo as cousas ben, bueno, esperamos, como ti ben dices, intentar asentarnos na categoría para poder permanecer uns aniños aí. A verdade é que se todo continúa como ata o de agora, parece que vai a ser así. De feito, xa 4 victorias e únicamente 2 derrotas. A verdade é que tamén chama a atención que nestas primeiras xornadas unha das victorias se fora precisamente ante o equipo que antes falábamos a micrófono pechado, vai a ser de novo este ano, parece, o dominador da categoría. Sí, a verdade é que sí, que foi levamos unhas 4 victorias, como ti ben dices, só 2 derrotas. Quizás algo a primeira da tempada contra o Olímpico, a outra para min que merecemos un poquinho máis, pero bueno, o resultado está aí, é inamovible, como ti ben dices, fomos capaces de derrotar ao Racing, que para min penso que todo apunta que vai a volver a repetir o título, ou polo menos para min é o gran favorito, e bueno, que a verdade que nun gran partido totalmente merecido, pois podemos derrotalos. O inicio de Liga, como estamos a comentar, foi frenético porque o primeiro partido xa un derbi contra o Olímpico de Rutis, chegaba esa primeira derrota, pero xa unha semana despois a alegría, imagino, de vencer ao citado equipo, ao Racing Club de Ferrol. Sí, a verdade é que sí, a verdade que un inicio de Liga, pois, digamos, forte, porque bueno, nos enfrontamos tanto ao campeón como a un dos equipos que quedou nas 3 primeiras posicións, e a verdade que foi un inicio duro, empezamos con unha derrota, pois, bueno, digamos, un pouquiño abultada en Vilaboa, pero, bueno, despois na seguinte xornada, como ben dices, levamos unha alegría, pois, derrotando ao campeón, e penso, como xa dixen antes, merecidamente. Seguro que esa derrota na xornada inaugural esquenceuse rapidamente coa victoria fronte ao Racing de Ferrol. Bueno, comentábamos antes que as diferencias son realmente pequenas polo de agora. De feito, aí está o Fontemayor, que aínda que ocupa a quinta posición, está únicamente a un punto do segundo, do Penuqueira. Sí, a verdade é que sí, a derrota esqueceuse pronto, porque a victoria contra un gran equipo, pois fai que a xente pois tome folgos novos, e, bueno, de momento a clasificación está bastante apretada, estamos aí, vamos, digamos, cerquiña, pero, bueno, digamos que o noso objetivo non é pelexar, estar máis arriba posible, pero, bueno, non é ni moito menos pelexar o título, pero, bueno, como dice, a ilusión non la quita nadie, e mentre esperamos aí, intentaremos seguir o máis cerca de arriba da cabeza posible. Hai que aproveitar este bo momento de forma. Por certo, o equipo é moi ofensivo, equipo que marca moitos goles, eso é positivo, pero que tamén encaixa bastantes, non? Sí, a verdade é que sí, somos un equipo bastante ofensivos, con moita facilidade po gol, o que implica tamén que, claro, cando atacas con moita xente, pois a facilidade para poder recibir goles é maior, sobre todo nesta categoría onde o nivel é bastante alto, entonces, claro, cando xogas moi aberto, con moita xente en ataque, pois é propenso a recibir goles, pero, bueno, o noso estilo é así, o estilo dos nosos xogadores é bastante ofensivo, atacamos con bastante xente, entonces, bueno, digamos que nos poñemos a eso, pero, bueno, os resultados, digamos que están saindo, e, bueno, esperemos poder seguir nesta línea. Sí, a verdade é que esta categoría, como comentábamos en moitas ocasións, a división de honra é realmente exixente, con equipos de moitísima calidade, pero de feito, algunos deles pois casi prefiren non xogar nela por eso precisamente, non? Porque obriga a estar prácticamente en todos os partidos ao 100%, pero o Fontemayor se está a aclimatar rapidamente a ela. Sí, sí, é unha categoría, como ti ben diste, sino que calquer equipo, como digamos, se pode facer pues, un descosido, porque, bueno, hai moitísima calidad, bueno, equipos de moito nivel,
entonces digamos que te obliga a estar prácticamente sempre ao 100%, non hai día que digas podes ter un partido fácil, porque non hai partido fácil. Todos os equipos desta categoría teñen un gran nivel, entonces eso obliga a estar sempre ao 100%. E falando de partidos fáciles, o seguinte rival o Cedeira non hai que confiarse, imagino, porque aínda que está noveno, tamén pode ser que dé un disgusto. Sí, é un equipo ademais, que a veces suele baixar un poquinho, digamos, o rendemento cando xoga fora da casa, pero é un equipo que xoga moi ben o fútbol, é un equipo que históricamente xogou sempre moi ben o fútbol, é un equipo pois bastante peligroso. E despois agora de unha semana de descanso, cortou quizáis este parón a racha do equipo ou non vai a ter consecuencias? Esperemos que non teña consecuencias, pero a ver si mentre tamén estamos atravesando unha racha con bastantes lesionados. Ahora mismo temos 7 personas, 7 xogadores que están de baixa médica, e digamos que, a ver si nestes 15 días de parón algún se pode recuperar e pode estar xa disponible para este próximo domingo. Pois esperemos que así sexa. Suso Dubra, como sempre, moitísimas gracias por atendernos e que siga esta boa racha. Moitas gracias. Un saúdo, ata logo. Hasta logo.